Di o alcalde do Grove que cando se fala de obras en rúas, o importante é o que non se ve, e niso precisamente en o que se centran os traballos de posta a punto desta rúa Cantabria. Na vía estánse a renovar as tubaxes de saneamento e abastecemento, unha actuación que avanza bo ritmo. As tubaxes que conducen as pluviales e o saneamento son as mesmas, aí estamos facendo unha labor de separativa. Que pasa? Na rúa Cantabria atopamos que a tubaxe de abastecemento xeral de agua, que era que a vamos a cambiar tamén, pero iniciábamos saneamento e pluviales, pois está tan mal, peor do que os técnicos prevían. As actuais tubaxes non dan máis que problemas, o último esta mesma semana. Na entronte tivemos un pequeno problema que rompeu, tivemos unha rotura na tubaxe da agua, hubo falta de suministro durante 2 horas. Por iso, o alcalde insiste na necesidade de facer actuacións globais e non só estéticas. Nos sempre preferimos facer menos metros de asfaltado, pero levantar a rúa e cambiar todas as tubaxes, porque aínda que a xente non sabe onde os problemas están é debaixo. Tamén avanzan as obras de Beiramar, o proxecto busca gañar maior fluidez no tráfico. Temos unha obra de desdoblamento para mellorar a mobilidade dos vehículos e favorecer a peanalización das rúas do centro do casco do Grove. Ademais, estáse aproveitando para renovar as tubaxes, atendendo tamén a gran demanda que se rexistra nos meses de verán. Cambiamos as tubaxes de saneamento e abastecemento de agua porque no verán os negocios que están ali moitos días quedaban sin agua polas roturas. Prevese que as obras de Beiramar rematen nun par de semanas, no caso da rúa Cantabria haberá que agardar ata finais do mes de febreiro.